O acento gráfico utilízase fundamentalmente con tres funcións. A primeira delas é a de marcar a tonicidade e sitúase sobre a sílaba tónica das palabras esdrúxulas, graves ou agudas en función das regras xerais de acentuación. Tamén colocamos o acento gráfico sobre determinadas secuencias vocálicas para marcar que están en hiato. Por exemplo, nas palabras día, luís ou ruído, o acento sinala que as dúas vogais consecutivas non pertencen á mesma sílaba, senón que forman un hiato. Ademais destas, hai outras palabras que levan acento gráfico que non lles corresponde, nin por tonicidade, nin tampouco por cuestións de silabación. Neste caso, o que temos é un acento diacrítico, que serve para distinguir, para diferenciar na escrita, dúas palabras que se escriben exactamente igual, que son homógrafas, pero que teñen orixes diferentes, significados distintos e que ademais poden pronunciarse de maneira diferente e incluso non pertencer á mesma categoría gramatical. Pero para que sexa realmente efectivo, o acento diacrítico non pode utilizarse indiscriminadamente, hai que economizalo. Entón, non se aplica a todas as parellas de palabras homógrafas, senón son algúns casos que se prestan especialmente á confusión. Iso sí, cando unha palabra leva acento diacrítico, manteno sempre, sexan cales sexan as condicións sintácticas ou se hai flexión, o acento diacrítico mantense sempre. Por exemplo, o substantivo oso marcámolo con acento diacrítico para distinguir o oso do esqueleto do oso animal. Entón, poñémoslle o acento diacrítico tanto no singular, o oso da cadeira, como no plural, os osos do esqueleto. As formas verbais tamén poden levar acento diacrítico e cando o levan mantéñennos sempre, con independencia de que despois poidan ir unidas a outras palabras, por exemplo, os pronomes clíticos, os pronomes que van ligados ao verbo. Pensemos, por exemplo, no verbo dar, no presente indicativo, na segunda persoa de singular e na terceira persoa de singular, leva acento diacrítico. Ti das, el ou ela dá. Poñémoslo para diferencialo da contracción da preposición de máis o artigo determinado feminino a. Entón escribiremos ti das os regalos con acento e mantemos ese acento se lle engadimos un pronome clítico. Ti daslles os regalos aos nenos.